Hai 2 anos da aprobación desta reforma laboral, medrou un 125,10% a contratación fixa discontinua e medrou de forma exponencial tamén a contratación a tempo parcial. E máis, na cacarexada aumento da contratación indefinida, tamén vese como medra o 4,1 puntos as persoas asalariadas con xornada parcial e fixa discontinua. Aumenta un 20,7% os despedimentos e baixan nunha porcentaxe do 34,9% a cuantía das indemnizacións que se cobran por causa dos despidos. E hai tamén a modalidade do fomento dos ERTEs permanentes, a continuidade das desigualdades de xénero e a extensión dos baixos salarios. 33.000 galegos e galegas só no ano 2002 emigran, pero se collemos a comparativa 2009-2022, son 154.745 emigrantes menores de 29 anos que teñen emigrado. Cada ano, ademais, os salarios van en descenso mentre soben as ganancias do capital. En 2 anos, as rendas do traballo perderon 3,8 puntos no Producto Interior Bruto. A riqueza concéntrase en menos mans. O 1% da poboación máis rica concentra 3 veces máis riqueza que o 50% máis pobre. E, ademais, a poboación máis rica concéntrase en menos mans, pero en territorios cada vez máis lonxe do noso país. 1 de cada 3 persoas traballadoras tiveron ingresos inferiores ao salario mínimo, o 35% das familias son incapaces de asumir gastos imprevistos e 177.488 persoas traballadoras non acadaron nin sequera os 3.000 euros brutos ao ano. Quérense aumentar un exército permanente de man de obra barata que se mova nun ciclo perverso de desemprego, precariedade e desemprego de forma permanente. E medidas propias dun plan de axuste, o agravante de que as fai un goberno autodenominado de esquerda e acompañado perfectamente do diálogo social e do pacto social para acometelas, no caso galego, estas políticas en mans do Partido Popular son un auténtico cóctel molotov para que a explosión na precariedade e na pobreza laboral e no proceso que ademais impacta no noso país, que é resultado da descarbonización, da digitalización, do avellentamento da poboación, da crise industrial, o que provoca é multiplicar exponencialmente os efectos perversos, máis cando son as políticas que executa primeiro o goberno de Feixóo e despois continuada polo goberno de Rueda.